Vale, boa tarde. Comezamos. A primeira do día é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Non sei se queres algo comentar ou dicir algo aí. Non, aprobado por segundo é dar conta do período medio de pagamento do informe de morosidade referido ao terceiro trimestre do exercicio 2025. Contamos o día da Comisión de Goberno que era 6,42. Non sei se queres comentar algo, decir algo. Perfecto. O terceiro, dar conta da execución trimestral referido ao terceiro trimestre do ano do 2025. Non sei se queres pensar algo, decir algo. Bueno, a cuarta é a aprobación se procede ao Orçamento Xeral para o exercicio 2026. Bueno, vamos a ir a pequena exposición, pero creo que xa estaba dito todo do outro día, pero para que poste marca do tiempo. O que comentábamos o outro día, que o presuposto é o presuposto continuista, porque as haciendas locales non teñen, bueno, ao menos as haciendas locales, a maior parte das haciendas locales non teñen grande capacidade para meter inversión e entonces a maior parte deste presuposto, como ben sabedes, vai ser en gastos de persoal e que ascenden a uns 2 millóns e pico e despois en gasto corriente. Despois o que ven por capítulo de inversión pois son o que ven das outras administracións e aparte de iso hai unha proxección de este equipo de continuar pois co asfaltado de pistas. O noso obxectivo durante os 4 anos era conseguir asfaltar a maior parte de pistas que quedaban sin acometer e vamos meténdoas pouco a pouco nos presupostos municipales. Aí vai o listado de pistas que están previstas para este ano e xunto a ese capítulo de inversión vai tamén unha serie de inversións como son a retirada da tubería da tubaxe da Avenida Bos Aires, que como sabedes é algo que se está enquistando ao longo do tempo e nos está acarreando pois distintas multas por esa tubaxe. Vai tamén unha parte do saneamento de Valiños e Ibaño, que tamén está falado neste caso coa Consellería e estáse tratando de empezar esa primeira fase. Vai tamén un adecentamento de varios espacios, que un creo que vai nos novos e preguntas do Partido Socialista, me parece que tanto os baños da Alameda como a estación de autobuses. Esas son as inversións que máis ou menos temos encamiñadas e que se pensa executar durante esta anualidade. Despois hai outras moitas que, aínda que están encima da mesa, pois non teñen o avance que teñen as que describimos, non? Entonces, por iso, por un principio digamos, de prudencia, pois non levamos máis alá, que xa nos parece bastante, como sinalaba o portavoz do BNG, o capítulo que pretendemos executar para este ano. Sobre dicir que, sin a axuda de outras administracións, non é posible a maior parte das obras que se pretenden encaixar e sí que tamén pois as que non se consigan pois, por convenios ou por outro tipo de instrumentos xurídicos pois faránse ao cargo das subvencións que van surxindo ao longo do ano, non? Tamén desde este equipo estamos a traballar no que alguna vez, para que non digan que non temos en consideración o que vostedes nos aportan,
unha liña de subvencións nominativas, pero sí que é certo que, bueno, pues, por o que acabo de explicar agora, é preciso aprobar este presuposto pois para poder xerar crédito para esas partidas, senón non é posible que queden reflexadas neste presuposto inicial, porque non habría a aplicación económica para poder dar lugar a ese capítulo de inversión en subvencións nominativas. Cando teñamos esas subvencións máis ou menos, bueno, perfiladas están, pero eu non quise convocar xunta de portavoces antes da aprobación do presuposto, porque esa línea, digamos, vai de acordo con que se aprobe o presuposto, que todo indica que sí, bueno, por un principio de prudencia, pues, pero sí que convocaremos xunta de portavoces para, e tamén porque quería falar do primeiro coas asociacións, as cuantías que necesitarían. O principio de gasto que fixen está basado no que suelen demandar as distintas asociacións, ¿no? Pero gustaríame, antes de levarlo, pues, o levar a cita de portavoces, que ustedes den a súa opinión e despois falar coas asociacións para acabar de perfilar o documento en sí. E creo que nada máis, non sei, agora doy eso a ustedes para que pues pregunten o que ten conveniente. Vale, moi ben. Entón, boas tardes a todos. Nosotros xa falamos deste tema antes na Comisión de Asuntos do Pleno, que se trata un pouquinho, que se pregunta un pouco sobre este asunto. Como antes dixo Ángel, o orçamento deste ano 2026 ascende a un pouquinho máis de 4 millóns de euros, 4.024.000 euros. O ano pasado era de 3.900.000. A diferencia é un montante de 121.000 euros. Como ben dixeche tamén, para gasto de personal hai 2.600.000 euros, que é a partida que máis montante leva de todo o orzamento. Eu sí que me gusta poñer en valor, eu creo que fixen sempre, fallo públicamente, non me costan prendas, decir que a partida máis importante que é de gasto social, que ascende a 1.150.000 euros, que me parece moi ben, un bon gasto, é que gastar en asuntos sociales é unha boa inversión, como tamén en educación e como tamén en sanidade. Agora sí que me gustaría facer varias puntualizacións de todo o orzamento, algo sempre, non vou perder a costumbre, de partidas que nos parecen, bueno, pois, chamativas ou que se podrían mellorar. Fomento de emprego, 50.000 euros. O ano pasado era de 51.000, descendimos 1.000 euros. Falabas agora tamén dos investimentos reales, das cousas das obras que se van a facer. Hai presupuestado 32.000 euros. Parecemos unha partida raquítica, floxa e pouco ambiciosa. O que gasta este ano o Concello, o que ten presupuestado gastar, en atencións protocolares e publicidade e propaganda, suman un total de 53.600 euros. Aumentase con respecto ao ano pasado de 3.000 euros. No ano 2025 eran 50.000 euros. E quero recordar que en outros anos, habendo outra alcaldesa, esta partida ascendía a casi 100.000 euros. O sea que, por lo tanto, teño que decir que melloramos moito. Eu insisto que me parece moi ben a promoción de moitas cousas, de, por exemplo, as casas de San Lucas, ou na mercado medieval, hai que facer unha pequena campaña de promoción, todo o mundo está a favor. Pero claro, chegar a 100.000 euros de gasto de publicidade, a mí parece excesivo. Agora falabas tamén do tema das subvencións ás asociacións, tamén se anuncia unha partida de 11.000 euros por nacemento de fillos. Antes tamén había unha para implantación de empresas, que non había, e sí que nos parece ben reclamar isto para asociacións, que xa tamén é unha cousa que se falou nestes plenos. Hai outras partidas no referente á recaudación que a mí me chaman bastante a atención. Por exemplo, o imposto urbano, vamos a recaudar 750.000 euros. Vi varios escritos no Concello de persoas que teñen casa aquí no casco histórico e que teñen un escudo e dicen que non teñen que pagar o IVA porque se ampara a lei. Non sei que resposta se lle debo a todas estas persoas, como non foron nin dúas, foron varias. Hai tamén outros casos particulares, do outro vecino de San Vicente, de Miguel, que tamén presentou un escrito dicindo que ten un yacemento arqueolóxico ao lado que non ten que pagar. Son duas cousas que dixo aí, Tamén vexo que recaudamos 9.500 euros das piscinas, vexo 1.000 euros do albergue, non sei de tal, 35.000 euros das entradas da cueva. A mí chama a atención. Gustaríame presentar unhas propostas de mellora.
Falamos tamén na Comisión de Asuntos do Pleno que hai 10 vacantes da plantilla municipal. A mí parece moi interesante reforzar a plantilla en todo o que se poida. O que hai que facer é, sobre todo, poñer os traballadores onde lles corresponde. Eu non entendo, por exemplo, como temos 2 consertos no colegio. É unha cousa que me chama bastante a atención. Outro tema que temos que facer é reducir o gasto corrente. Temos un consumo altísimo de luz, máis de 200.000 euros. Non sei se ao final van ir os eólicos para aí non van. Hai que negociar a xente, a ver en que condicións veñen, pero habrá que haber vías de diálogo con eles, por exemplo, representar a forma nos servicios públicos, por exemplo. Outra cousa que insistimos ano pasado, vou dicirlo agora, que echar chiringuitos. Non podemos estar pagando 1.000 euros a unha persona por ter aberto o seu local. A Casa da Cultura sigue pechada, sin visos de abrir, a darle unha autoridade, como o Museo da Imprenta, que leva pechado desde que se inaugurou. E logo tamén falar das inversións das distintas administracións, non? Este Concello vai recibir os subvencións de outras administracións, por exemplo, esta semana a Diputación aprobou os seus orzamentos, creo que foi o martes que o pleno da Diputación aprobou os orzamentos. Este Concello corresponde uns cartos como lle corresponden aos 67 concellos da provincia, non é por nada especial. Corresponden, creo que son alrededor de 300.000 euros. Estes cartos non están reconhecidos neste orzamento. A aportación do Concello, non a Diputación. Digo, entón, claro, chaman un pouco a atención este asunto. Porque estes cartos vamos a gastar, vamos a disfrutar deles, vamos a disfrutar deles no SAP, vamos a disfrutar deles en obras, nos distintas inversións que lle presta o Concello Comunitas. E, bueno, o orzamento é real, como dixo Ángel, é continuista, e sigue tamén sin resolver outros problemas que vamos arrastrando. E unha mostra deles, pois, a partida que hai tan pequeno no apartado de inversións, que seguimos arrastrando proxectos do ano pasado. Quero, además, destacar que esta mesma semana varios veciños de distintas parroquias por registraron peticións pedindo melloras de camiños, melloras de accesos, de rozas, e iso me parece interesante, que hai que priorizar un pouco e hai que destinar os poucos recursos que temos para buscar, intentar solucións para todo o mundo e saber priorizar onde é importante. Eu digo sempre, gobernar é difícil, eu xa sei que é difícil, pero hai que escoitar a todo o mundo. E outra cousa que me parece tamén moi importante, e que lle costa cartos ao Concello, é o convenio dos artesanos dos moinhos. Já falamos deste tema na última ocasión, fixemos unha xunta de portavoces, ainda non xe de unha solución, acaba de ser ruído desas casas que acabamos de pagar, e penso que hai que darles unha volta e hai que darlle unha función como a debido. E, por último, só quería comentar que esta mesma semana tamén entrou por registro o informe da ADA, un informe bastante demoledor, que dice que ten unhas deficiencias moi graves e presenta un plan de choque, e ese plan de choque hai que executalo e tamén hai que gastar. Por iso temos que notar. O orzamento, por definición, é un documento onde se recollen as previsións dos gastos e ingresos para o ano vindeiro, para o ano 2026. Aí traducense as prioridades políticas do goberno, que elabora os presupostos, establece as súas prioridades e tamén como se van financiar os gastos. Todo ese cálculo de ingresos e de gastos debe facerse tamén baixo un principio de prudencia e ser o máis realistas posibles, xa que cada gasto debe ser imputado a unha partida planetaria concreta en función dunha necesidade específica. Por que digo isto? Porque, a ver, aquí estamos votando, ou vamos a votar, ou estamos debatindo un documento, non estamos debatindo unha declaración de intencións como anunciou na súa primeira intervención. Dixo noutros anos, sei que non senta ben, que parece un copia e pega dun orzamento dos anos anteriores. Parece unha prórroga do orzamento do ano pasado. Non vexo moitos cambios uns anos para outros. E non é moi realista, porque despois aí están as modificacións de crédito que se fan ao longo do ano, levan 10 anos no goberno, e esas modificacións, por mellor, xa podrían estar un pouco máis asentadas.
A ver, a última que se vai facer para un que afecta a créditos de personal, a nós que se aprobou neste mes é de 69.900 euros. É unha cousa. Logo destacan na memoria unhas principais líneas de actuación, que tamén, se miramos a memoria do ano pasado, a memoria que contrastamos a memoria deste ano, ven sendo o mesmo. Non é certo que se produza unha reducción nos custos recollidos de tratamento de lixo. Hai 15.000 euros máis presupostados. É certo que se reduciu a cantidade a pagar na alumnado público, isso é verdade. Non vai ser tampouco mala noticia, non vai ser críticas, pero non é de todo certo. Despois hai cantidades que van flutuando, unhas arriba, outras abaixo. Tiño aquí apuntado, van a gastar 2.500 euros máis en cultura, pero 3.500 menos en deporte. Bueno, e ao final todo acaba nunha cantidade de 4 millóns de euros aproximadamente, que ven sendo uns 120.000 euros máis que o ano pasado. E ao final, pois, redundan en moitos aspectos que critiquei, pois outras veces. Porque siguen na mesma línea. Siguen os mesmos problemas, siguen actuando da mesma maneira, e se actúan da mesma maneira, van seguir os mesmos problemas. Eu creo que hai que reforzar políticas para mellorar o mantemento das nosas áreas, nos edificios públicos, as nosas zonas públicas, camiños e todo, porque ven sendo unha reivindicación ano tras ano, non só nosa, por todos os veciños que falan con nós, e iso non se corrixe. Entón necesitase máis persoal. Eu creo que se necesita máis persoal, sobre todo aí. Falan de máis persoal eficiente, non vou entrar se é eficiente, nin tal, pero fai falta persoal que se anda con maquinaria e que traballe para reforzar todo ese servicio que nos está facendo. Porque ao final, ano tras ano, aumentan as partidas en gastos diversos e outros traballos realizados con outras empresas profesionais. Todos os anos, unha tendencia que vai ano tras ano, que nosotros podemos revisar. Eu levo que desde o 2015 podemos revisar, e iso vai aumentando ano tras ano. E a xente vai se xubilando, non se vai reteniendo, pero o servicio cada vez é peor. E despois, tamén ten que haber un control no que se gasta en festas e que se lle dá as asociacións. Eu non digo que se lles debe cortar, pero sí, evidentemente, fai falta mellor unha subvención nominativa ou un régimen competitivo. Dicen que teñen intención de facelo. Eu non sei se teñen intención, pero nos orzamentos non ven. Pero eu teño que votar con os orzamentos. É dicir, teño que votar eso. Non as declarar, non intencións, por mellor que agora nos vayan no fin da obra. Tampouco vin partidas que non sei se hai para gastos de emergencia social, ou un caso para asentamentos de presos nos polígonos, supoño que haberá que xerar crédito no momento que se viase, pero nos orzamentos tampouco ven. E logo, as inversións, xa sei o que opina, xa mo dixo. opino sempre que é moi pobre, e iso denota falta de traballo ao longo do ano para asentar proxectos que non están asentados, porque ao final meten outras inversións previstas para o exercicio 2026 que non están orzamentadas por un valor de 1.169.000 euros. 1.169.000 euros nun presuposto de 4 millóns, pero non están orzamentadas. E moitas repítese de anos anteriores. E seguirse arrastrando, e despois que eficiencias que nós vemos que tamén, a ver, eu digo que esas outras inversións que non señan necesarias. Nós tamén propuxemos en pleno emocións ou base de robos outras inversións que tampouco ven recollidas aquí. A piscina municipal hai que dar unha volta. Ten fugas, a candeira, o pabellón polideportivo tamén ten goteiras, e non hai que ver como está. A ver, fan falta máis políticas de traballo con outras administracións para conseguir esa financiación. Entonces, ante esto, nosotros non vamos a cuidar as cosas tamén. Vou tomar o turno. Vou empezar punto por punto e contestar.
Vou empezar co Partido Socialista, que foi o primeiro que interveu, e agradecer pois, que vexa que controlamos o gasto, ainda que lle resulte ainda insuficiente o control de gasto. Si é certo que a publicidade é certo que se reduciu e é unha partida que é bastante grande, pero porque tamén é verdade que no noso concello hai eventos casi todos os meses, eso non o podemos negar. Entonces inténtase repartir na millor maneira posible ou da forma máis eficiente, ou sopesando aqueles que teñen máis relevancia sobre os que teñen menos relevancia, para dar esa perspectiva e esa capacidade de publicidade, ¿no? E que o dinero pues, sume en positivo e non en negativo. E o que está claro é que, bueno, eu considero que sempre se pode reducir, eso está claro, pero que non sei se baraxan os precios de publicidade dos medios escritos e digitais, pero son bastante de unos anos para aquí, a verdade que se incrementou bastante o que é o precio de publicidade dos jornais, e intentamos sempre pois, ir a aquel formato que nos resulta pois, máis económico e máis ventaxoso para o concello e que chegue ao maior número de persoas posibles, ¿no? Referíase a que faltaba, bueno, sí que está o anexo de emergencia social, se lle contesto, porque así se lle contesto a Esperanza tamén e ao Bloque Nacional, ao Partido Socialista, no de que non estaba o capítulo de fomento a empresas, porque ese capítulo tamén é un capítulo de subvención, entonces non vai nada no presuposto que se refira ao capítulo de subvención, salvo as axudas a natalidade, que sí que estaban presupostadas. E sí que vai unha partida para o orzamento, como sempre, para a miseria social. Por outro lado, cando fala do IBI, dos datos que se recollen aí, creo que nas comisións a secretaria dixo que, bueno, e é a verdade, estes datos son os que nos pasa a Diputación sobre o que se pensa recaudar, aunque está claro que meter nun presuposto outros datos distintos aos que nos pasa a entidade que gestiona o cobro dos impostos, pois non faltaría a verdade e non podería ir en un presuposto, ¿no? A Diputación, esa é a previsión de ingresos que ten e non sei o que ten que recibir o presuposto, non a podemos variar porque haxa, pois, como vai un coste de vice, pois, unha reclamación de determinados propietarios sobre os escudos e a DNT. Chao. Entón, tú sí que es eso. Pois non sei, secretaria, a mí parecía que non, pero que non. Despois, o ingreso de 35.000 euros da entrada da cueva é así, pode verlo, está recollido, o sea, tanto se recollen os ingresos como se recollen os gastos. A previsión de gasto na cueva pois, non pode ser maior de 35.000 euros porque foi o que se ingresou na anualidade anterior. Que máis pulverizou? Que decía que, bueno, o presuposto recolle unha xestión eficiente das plazas municipales e iso é o que se intenta facer, vale? Por outro lado, falaba de que o Museo da Imprenta non está pechado, non é verdade, e vou dicir por qué. O Museo da Imprenta está gestionado a través da Oficina de Turismo e é baixo demanda, e así se publicita. Por outro lado, o voluntariado senior fai voluntariado no Museo da Imprenta en determinados momentos puntuales, vale? Traballouse en dos proxectos no voluntariado senior, que era, por un lado, o Museo da Imprenta e, por outro lado, a biblioteca que se está creando, bueno, está creada además, ¿no? Vale? Aí foron derivadas as dúas partes do voluntariado senior, por lo que demandaron ese sector, e é o que, igual que outros anos, ese voluntariado senior se dedicou pois, a Cristina. Este ano, pois, as persoas que quixeran facer voluntariado senior, pois, a Cristina me refiero á área recreativa da Cerveza. Pois este ano, as persoas que fixeron voluntariado senior
estuveron divididas entre a Biblioteca de Masma e o Museo da Imprenta, o cal non é verdade que o Museo da Imprenta esteña pechado. Vostede falaba de os orzamentos da Diputación e que a este Concello se dá 300.000 euros, certo? E cando eu meto no capítulo de inversións todas esas listado de carreteras que se van, carreteras ou trazados que se van a facer, é porque conto con esos 300.000 euros da Diputación. Por que non está en el presuposto? Pois a secretaria pode secundar o que eu digo, porque non o temos en papel, non hai maneira de acreditar que esos 300.000 euros agora mesmo veñan para o Concello de Mondoñedo, porque vostede sabe que, ainda que estén así repartidos entre os concellos, pois agora mesmo non hai nada que acredite que a Diputación nos vai a dar 300.000 euros. Entonces non pode estar recollido no presuposto. Sobre o reparto equitativo da Diputación, podo decir moitas cousas, non é obxecto de debate neste pleno, pero non se reparte tan equitativamente, non? E ao mellor tamén é verdade que se esa administración que vostede dice que reparte con todos os concellos lucenses, ao mellor fose un pouco, polo menos que nos tuvese en conta ou que nos contestase a algunha das peticións que lle facemos sobre axudas económicas, pois ao mellor estaríamos non só este equipo de goberno, sino todos os mindonienses un pouco máis contentos, non? Porque o que está claro é que toda esta línea de subvencións que todas estas digamos investimentos que se pretenden facer, non temos unha línea aberta de diálogo coa Diputación, porque sempre que chamamos non recibimos resposta. Entonces discreto no de que é un reparto equitativo, porque polo menos que nos oigan, polo menos que nos digan, pois mira, non se podemos dar 50, pero se podemos dar 20, non? E que o teño en cuenta, sí, que non está precisado no presupuesto, non, porque non pode estar, porque non é un documento que agora mesmo acredite que no Concello de Mondoñedo vamos a contar con esa cantidad. E deses 300.000 euros, ben, dice usted, unha parte vai para repártese pois, entre a parte que corresponde a obras e despois a parte que corresponde a servicios sociales. Non sei se é que lle parece excesiva a partida de servicios sociales, considera que é un servicio pues que debe estar, pero dígolle que como concelleira de Servicios Sociais e Benestar é unha partida escasa, porque se o que hai en presuposto non chega para facer cargo a todo o gasto que xenera os servicios sociais do Concello. Para iso tamén é verdade que contamos con unha parte que nós destinamos dos cartos que veñen da Diputación. Inversións en proxectos do pasado. Sí, a ver, sería moi fácil chegar aquí e non meter ninguna inversión porque non temos, pois, digamos, a capacidade económica de decir, pois mañá vamos a empezar a licitar pois a retirada da tubaxe da Avenida dos Artes, porque non temos cantidade orzamentaria para facer, non? Entonces, agora xa vou enlazar por o MNA e, por un lado, vostede dice que o documento que aproban é ese, e é certo, o documento que aproban non recolle un capítulo de inversións e si recolle unha declaración de intencións. Si eu non lle traigo un capítulo de inversións, vostede diríame que ni tan siquiera contan invertir. Entonces, non vou volver a dicirle que isto é o plan xeral contable, é dicir, partida A, gasto B, partida B, gasto C. Entonces, se eu non teño a capacidade de xenerar unha partida de ingresos para un capítulo de inversión, teño que ir a unha generación de crédito. E non podo ir a unha generación de crédito se non aprobo o presuposto inicial. Entonces, é necesario generacións de crédito? Sí, porque sin esas generacións de crédito este Concello gobernemos nosotros ou gobernen ustedes non pode facer ningún tipo de inversión.
E iso digo yo agora, e digo yo si goberno. Jamás lle direi que é que non ten unha partida de inversións, porque sei que se lle digo eso, a miña cabeza dirá, es que non la pode ter, porque non genera suficiente ingreso para ter esa partida. Entonces, ten unha partida de gastos que é X, e ten unha partida de ingresos que é Y. Os ingresos van para gasto de personal e para pagar facturas corrientes. Isto non é a chave das noces. E pode darlle as voltas que queira, e pode volver, e pode coller as partidas, e pode reunirse coa secretaria e dicir, mire, eu mañá quero executar a obra de, por exemplo, unha que xa está presupuestada, que son os baños da Alameda, que son 48.500 euros. E dicirle á secretaria, eu mañá quero que saque a licitación 48.500 euros. E que lle vai dicir así a secretaria? Pois que non hai, que ten que xerar crédito de outra partida, porque no capítulo de inversións non hai capacidade de xestión para esa inversión. Pero iso é así, e mentres que non teñamos uns ingresos que digamos, extras, por exemplo, si fuéramos xove e tuveramos os ingresos de Alcoa, pois con eses 10 millóns que ingresan de Alcoa, pois o mellor si podríamos ter un capítulo de inversións, pero que o noso capítulo de ingresos vai para o gasto corriente. Despois falaban de que algún parque eólico recollera pois este gasto de electricidade. Bueno, eu creo que desde que estamos no goberno, se non me equivoco mal, fomos a 2, se non 3 planes de aforro enerxético. Eu cada vez que se pone encima da mesa un plan de aforro enerxético, xa é que, de verdade, non sei onde está o aforro, porque ainda que cambiamos a LEDs, seguimos pagando o mismo. Entonces, a enerxía eléctrica encareceuse tanto, e vostedes saben, que hai concellos que tuveron que pedir créditos para pagar a enerxía eléctrica. E concellos saneados económicamente e que non daban as partidas para pagar as facturas eléctricas. Entonces, de aí que o incremento de enerxía eléctrica vai exponenciar o precio do mercado, non hai máis, o sea, non é que se derroche enerxía, non é que deixemos as luces encendidas, ni que as farolas esteñan encendidas todo o día. Inténtase reducir o consumo de enerxía o máximo posible, pero a factura é igual que nos fogares, a factura dispárase tanto nos nosos fogares como no concello. Iso é así. Despois falaban de que hai unha partida dedicada a actuacións de outras empresas, unha partida xenérica donde se xenera para facer as empresas externas. Normalmente esas partidas, pois cando se programan as obras, obviamente hai que pedir un estudio e hai que pedir unhas memorias, que a veces pode facer a arquitecta municipal, outras veces escapa as capacidades da arquitecta municipal para facer eses estudios. Entonces hai que delegarlo a outras empresas que sí son capaces de executar ese tipo de memorias. É certo que a piscina ten deficiencias, que o pabellón ten deficiencias, pero se me está dicindo que estou botando un brindis ao sol co capítulo de inversións de 1.200.000, imagínese, eu teño presupuestado o gasto das piscinas, e imagínese se eu lle traigo aquí nese capítulo de inversión, pois sumando o gasto da piscina, sumando outras 2 ou 3 cousas que están por aí tamén que se van a facer e que están presupuestadas, pois podría chegar aos 2 millóns. Entonces sí que me diría que é un brindis ao sol. Entonces, declaración de intencións, sí, pero que se non lle fago a declaración de intencións, mañá vostede vai salir na prensa dicindo que este é un presuposto que non ten ningún tipo de valor, porque non se ve, bueno, non, eso non salirá dicindo, que non temos proxecto, que non temos capacidade de organización, que non está nada planificado, e suma así. Entonces, para que vexa que hai unha planificación,
que o objetivo é subsanar as deficiencias. É certo que non chegamos a todos os sitios, pero sí que vamos pois acometendo aquelas cousas que pois ou están en peor estado ou temos a línea de subvención adecuada para iso. Este ano acabouse acabouse non acabou, pero si continuamos co parque da Intreto, o parque do Seminario, porque era unha actuación que non se fixera ninguna actuación ali desde que hacía moito tempo. Renováronse as carpinterías, tanto de sanearon as carpinterías tanto do Concello como da biblioteca. Levouse a cabo tamén un saneamento do muro do colexio. Entonces, a ver, se meto moito en capítulo de inversión, estou facendo unha declaración de intencións. Se non o meto, é que hai moitas cousas que hai que facer e que lles falta traballo. As dúas cousas non son compatibles. Eu podería baixar abaixo e enseñarle o que tenga repartido para as asociacións. Podría enseñarle o presuposto de a primeira fase non, da primeira e segunda fase de saneamento de Mariños e Baños. Podría enseñarle o presuposto de abaixo dos baños. Podría enseñarle o presuposto de abaixo do cacho que queda no aparcamiento. Pero, entonces sigo facendo declaración de intencións. Que falta moito traballo, certo? Pero estou dicindo que este equipo comprométese a realizar ese traballo para que esas inversións sexan reales e non sexan unha declaración de intencións. Que algunhas son as mesmas que as do ano pasado, certo? Porque sacar 500.000 euros así da chistera, pois a veces é complicado. Tamén se fixeron outras inversións que non estaban recollidas no presuposto do ano pasado. E están aí, se poden ver. No? As declaracións de intencións son porque hai unha trayectoria a seguir en este tipo. Non sei que máis me decía, bueno, por referente á piscina sabemos que hai deficiencias, por referente ao pabellón tamén sabemos que hai deficiencias e estánse metendo pequenos abaixos nas líneas de subvención que van salindo. Despois decía que hai o de Sogama. O incremento de Sogama eu creo que sacar Sogama e decir que non vamos a meter un tasazo, como lle dixen nas comisións, o sea, ahora resulta que hasta me parece non. O sea, reducimos a partida de Sogama, porque considerábamos que a adaptación de a lei ao noso concello iba a incrementar nos nosos veciños pois unhas cuantías de recibos de basura pois bastante máis altas do que están pagando. Encárgase un estudio de os costes da basura. Ese estudio no primeiro borrador revela que pois o que se considera un tasazo pois é unha suba correspondente pois casi que a unha subida do IPC desde os anos que non está actualizada e eso no primeiro borrador que a secretaria ten que mirar e mirar se está recollidas todos os gastos que conlleva a recollida de basura. E entón agora díceme que porque o disminuímos hasta non sei non entendo, o sea se aumento parece ben, se o disminuyo parece mal. Aí esa parte non la entendí, a verdad non la entendí. O ano pasado iba un incremento, dixo que lle parecía ben. Este ano hai un descenso, dice que lle parece mal. Eso foi o que saquei. Non o sei. E creo que lle contestei a todo máis ou menos. Non sei se me quedou algo por contestarle ao Partido Socialista ou ao BNG. O que está claro é que, volvo a repetir, o presuposto vai ser un calco e seguirá sendo un calco dos anteriores porque este concello non ten máis de onde tirar. Por moito que queira meter unha partida, non ten a capacidade de meter esa partida. Pero non é porque eu non queira meter esa partida,
Eu metía de mil amores todos eses, por exemplo, as obras da Diputación, pois metía aí, pero non podo. Por qué? Pois non teño ningún documento que me acredite que é así. As líneas de subvención tampouco poden ir. Por qué? Porque non hai ningún documento que acredite que a día de hoxe esas subvencións van a chegar e van a ser así. E por iso se genera o crédito das partidas. Pero bueno, isto non debería ser nada novo. É algo que se leva facendo así desde sempre. Porque o presuposto municipal deste concello sempre tivo un carácter continuista, non houbo nada máis que meter que o imprescindible, porque non hai lugar a máis capítulo de inversión. Se falamos antes, simplemente puntualizar o tema da suspensión da Diputación, o plan único da Diputación aprobase con criterios objetivos que dicen as súas bases, en base á población, en base á idade, en base a... Sí. Iso que non digo outra serie de convenios que se firman con outros concellos que estaría a favor ou en contra, pero o plan único aprobase con criterios objetivos. Só puntualizar iso. Na súa intervención decía que si eu dudaba do tema do gasto social, non, dixo o contrario, dixo que me parecía moi importante poner en valor a partida en gasto social, que me parece que o gasto social, a educación e a sanidade me parece unha inversión, non un gasto. Sinceramente, usted acaba de decir que lle parece pouco, pois se é un incremento non hai ningún problema. Só puntualizar iso. Sí, a ver, falase de Diputación, pero no plan no PEIN tamén é o mesmo. Pasa a mesma crítica e pode fazer a Diputación, faga a Xunta tamén. No, vamos a ver, eu cando criticaba o reparto equitativo non me refería aos grandes objetivos do plan único, está claro que aí, ahora, o reparto equitativo en xeral non vou decir que sexa equitativo para este concello. E a mesma portavoz socialista acaba de decir que pode estar a favor ou en contra dos convenios que se fan con outros concellos. Pode estar, por exemplo, o Concello de Vilalba, os concellos de Mondoñedo, ou non. Os que firmamos a Xunta, por exemplo. O que me gustaría que a Diputación fose un pouco máis receptiva. Xa non digo que, digamos, pues que nos guía por súas cantidades, pero un pouco máis receptiva, por lo menos contestar o mínimo que se le pide a unha administración. Máis outra, a ver, o tema do Sogama, eu dixen que había que solventar o gasto do tratamento de residuos. Sí. Eu que critiquei o ano pasado, e que me chocou este ano, comentámoslo, o ano pasado aumentouse os ingresos, sí. Había unha previsión de incremento de ingresos de 480.000 euros, este ano hai unha previsión de incremento de ingresos de 250.000. Esos son os ingresos. Eu falaba dos gastos, que se incrementan os gastos. Vale. Na memoria non pon eso, na memoria pon de reducir os gastos tal, pero se compares con o anterior, esa é a diferencia. E ao final, volvemos outra vez as inversións, o presuposto é o que hai, aquí ven, poden ter un montón de presupostos, pero non teñen nada a palabra para poder meter no capítulo de impuestos. Pero é que non é decir a palabra, eu non podo executar no presuposto. Pero vamos a ver, por que temos que creer este ano? Non, usted pode creelo ou non creelo, eso está claro. O ano pasado, a estas alturas, houve un debate de orzamentos. Sí. E despois do debate de orzamentos, sacaron unha nota de prensa. 29 de novembro de 2024. O alcalde Manuel Otero Regide sinala que as líneas de investimento para o vindeiro ano irán na mellora das infraestructuras. Abro comillas. A línea de ruta desta corporación é o abastecemento Valiños-Seivane. A mellora de 2 tramos interurbanos na zona da Granxa que conflúe ca Avenida de Buenos Aires e outro arranxo no firme tamén dende o Seminario ata a Crucería de Buenos Aires. É o mesmo que dicen un ano despois, é dicir, un ano antes xa tiñan esas intencións, pasou un ano, non conseguiron o diñeiro, era para botar a dinheiro, e pensas que vamos a creer, que vamos a botar a favor disto, non. E despois, o plan urbe con proxección dun investimento de 315.000 euros, cunha inversión prevista de 1 millón de euros. Bueno, pois vale, ojalá,
o plan o restas executadas. Claro, pero todas estas, pues ojalá se traiga máis. E Pero non trae nada amarrado. aí non está, trae amarrado, pues, aí non está ponte do arco e fíxose. Pois, todo Aí o que non está a fagan- mellora da subida do aparcamiento e fíxose. todo o que fagan, eu non digo, parece-me ben. Pero non nos metan, a ver, que xa como rendimos. Claro. Nós temos que votar o que ven nos ordenamentos. É o que hai, non hai máis. E eu estou dicindo o que se fai, o que se vota nos ordenamentos. O resto xa son campañas, pero isto é o que hai. Entonces, ante isto, pues, xa o dixo. Non. Eu simplemente aclaro unha cousa con respecto ao que non me toca, é dicir, o incremento IVA do canto pasamos un 21, en 17%. Aumentamos a factura de luz un 17% no teu caso, na casa de ciudadanos, influye moito. Por outro lado, isto non culpa a ustedes, ni muchísimo menos, porque ustedes non estaban en ese momento, ni eu tampouco. Cando se chegou desde 2015 para aquí, colocaronse 230 puntos máis de luz, porque a veciñanza queixábase de que non viego suficientemente, e non só aí, senón en carreteras ali que había unha luz encendida e outra apagada, unha luz encendida e outra apagada. Todos Sanlaz, Avenida de Buenos Aires, carretera de Zoñán, etcétera. Vou repetir que o grupo de ustedes, porque non están en ese momento. Iso quere dicir que hai unha serie de circunstancias que pode facer, aparte do 17%, incrementar o consumo dos outros factores. Eso baixouse o gasto, eu reconocimo. No, pero bueno, eso quero decir que hay unha cosa que está aí, a veciñanza pedía máis luces na casa por aí, pues mira, está aí, ¿no? Esto me decía a mi compañera que dixese 3, me parece. Sí. Porque fixeron 5 por menos. 5 por menos é o que quedou aí un pouco sin traballo. É dicir que, poña letra, poña está, o consumo, aumentase máis de luz, porque se o que é demanda a xente, por eso está aí. Por outro lado, se non recordo, que tampouco non estaba, creo que nosotros de 2015 hasta ahora, foronse ano a ano, con o acordo de ustedes, ou o acordo de ustedes, estuveran ustedes ou non outras personas, foronse sacando os presupuestos. Non de todos, pero sí con unhas intencións. Antes nos prorrogamos moitas veces. Cando están ustedes, non ustedes, outros que eran do propio Partido Socialista, non lle culpa a ustedes de nada. Ustedes non estaban. Ustedes non teñen a consecuencia ni a culpa deste tema. Pero bueno, sí, A situación económica do Concello cando entraron os outros no ano 2007 non era a mesma que a agora. Eu non me vou traer. Estaban as contas xeral, liquidación, todo eso, hai que podemos revisalo. Pero non estaba todo justificado. E despois pasou o que pasou, e por eso entraron o goberno que particular. Eu no 2015, non estou votando porque dice, vou repetir, eu no 2015 entré e vin como estaban as contas. E o crédito que había pendiente tamén, é como estaban as contas. E cousas ainda sin facturar, porque pasado un ano e pico, chegamos aquí, e algúns de ustedes aprobou aquí unhas facturas de 15.000 anos, de facía 2 anos antes, que dixemos que o noso partido non iba a votar ni a favor, porque se iba a ter as personas que en su día ejecutaron eso. E así, 15.000 euros. E é certo que a situación económica cando nos entramos non é a situación económica que se está tendo agora mesmo, pero tamén lle vou a recordar que nos entramos con un plan de axuste e que vostede dice que a contabilidade está aí e eu vou discrepar en ese asunto, porque se algo fixo este equipo de goberno e o equipo que eu dirixo foi poñer ao día as contas do Concello e podo asegurarle que con verdadeiro sacrificio, porque hai anos da contabilidade do Concello que non están, ou están, pero non se pode acceder a eles. Entonces, o que se fixo desde aquí foi un traballo que desde Secretaría de Intervención se iniciou e o seguiu todo o Departamento de Contabilidade para aclarar e saber realmente cal era a situación económica do Concello, porque cando nos chegamos non se sabía exactamente cal era a situación económica do Concello. Había unha bolsa donde para ali iba todo e todos eran pagos a aplicacións pendientes de como era? Pagos pendientes de aplicación, pagos pendientes de aplicación, e ali había un montante que non se sabía se o Concello tiña 1 millón de euros ou se debía 1 millón de euros, porque todo era pagos pendientes de aplicación e para iba todo. É certo que se fixo unha gran labor e eu, a verdade, que isto non o tomen como crítica, pero se o saca, eu tamén o saco, sabe? Si é certo que a contabilidade
Desde que había unha persoa en contabilidade que foi Esther, estaba claro. E vou dicir que cando eu cheguei aquí, o primeiro presuposto que se aprobouse pois nunhas circunstancias extremas, porque había que aprobarlo e porque era necesario un presuposto, porque estábamos no plan de xuste, e o plan de xuste, como vostede sabe, é necesario que presente o presuposto en tempo. E eu piquei a contabilidade do Concello con a axuda de naquele momento era a secretaria, e podo decirte que desde que Esther estaba na contabilidade había unha contabilidade correcta e correctísima. Pero os anos anteriores onde estuvo a empresa que se contratou non hai esa contabilidade, hai unha caixa de disquetes que non se poden ler en ningún ordenador, que se pasou ao Tribunal de Contas e díxonos fagan vostedes o que queran con eles, que iso é posible de abrir, e se non hai outra maneira de mirar a contabilidade, pois asumimos que non hai maneira de mirar a contabilidade e houve que ir mandamento de pago por mandamento de pago nos archivos, revisando un a un. Chamando a entidades financieras. E chamando as entidades financieras para que nos deran constancia dos movimientos que había en determinados apuntes de que eran. Entonces, a ver, está moi ben a crítica, pero hai que mirar atrás e decir non é todo os presupostos foron iguales. Pero quen está falando que o presuposto de hoxe esteña desajustado? Eu non dixen eso. Vamos deixar aí, pero non vamos a chegar a ningún copias por lado, pero eu non digo que o presuposto non esteña ben. Eu a votar, teño maioría suficiente para aprobarlo. Sí, pero usted dixo que a contabilidade estaba igual que estaba fai cando nosotros chegamos. Iso non é verdade. Iso non é verdade. Outra cousa, pode decirmo en outra cousa. Empezaron a falar de tempo de antes, eu, claro. Claro, vale, pero aí sí que digo que houve un traballo Foi o que usted non estaba aquí, porque estuvemos implicados todos. Tiene que ver con eso. E a contabilidade que nosotros chegamos non ten nada que ver coa contabilidade xa o sei, pero eso xa o dixo o señor alcalde, que vostede non tiene nada que ver, pero non diga que é o mismo a contabilidade cando nos chegamos, que a contabilidade estaba aquí tirada. Agora ganaste gorda, de 10 anos, e ahora en 10 anos, aquí están todos por mellorar todos. Está nada para traballar. Pasamos a votación. Abstencións, votos en contra, votos a favor. Queda aprobado por maioría absoluta. Logo se preguntas. Os primeiros que presentaron as mocións e as preguntas foi o Operacionista Galega. Non sei que, leo en conexión de todo, Eloi Cabarrón, Concelleiro Portavoz do Operacionista Galega na Corporación Municipal de Mondoñedo, o abeiro da legislación vigente, presenta os seguintes novos atributos ao pleno do vindeiro xogo 27 de novembro de 2025. Primeira pregunta. A veciñanza de Mariza en marzo de 2023 solicitou ao Concello unha serie de medidas relacionadas coas estradas e camiños que discorren por o seu barrio, así como a necesidade de dispoñer do uso da escola como social contar con puntos ou tomas de agua para empregar en caso de necesidade ou emerxencia. Por lo que sabemos, que logo máis de 2 anos en medio do existo destas peticións, o Concello só escolheu 2 bancos para axudalos ao carón da fora e que están o equipo de goberno tanto todos en demanda, sí. Logo, o Concello non faga caso con iso e atenda todas as peticións veciñanza para dar solución dos problemas humanos. É que hai 2 anos que levan competicións e... Primeiro non fai despois van as contagotas. Porque o director ali non continua. Solamente se acaba deste tema, como ese tema algo máis, que dixe que podemos meter todos os que son zonas parciales de medio rural a través do espío. A través do espío. Se nos daban eles compartidas con as ventajas que teñen por zonas e que teñen que medio rural. E que todos efectivamente nos podían esperar sin ningún tipo de problema. Que van, obviamente, o por dentro da zona, son determinadas, e nos proyectamos ahora en esas zonas, e accederemos a ello.
Ningún tipo de problema. É que hai cousas como a señalización, pillar espellos, eso é unha cousa que tampouco creo que gosto moito facendo. É o tema da carretera que vai, que vai desde o Río Sito, logo, que sube por Beitas hacia a Lousada, en moitos sitios está seguindo, vai con os postos que hasta que non nos puxo o concello. Entón, a ver, cada vez vai se marchando máis, non hai control de os camións teñen que pasar, a madeira ten que ser, ten que haber un control de tonelaxe, non hai, vale, cada vez a carretera de tenerse máis. Eu non sei, se hai forma de amañar eso, se sei que costa moito, porque é moi pendiente, pero, non sei, buscar financiación, Camión Santiago, algo, porque senón, isto non vai ben. Precisamente, en eso, lo que acaba de decir usted, Parlamento, que precisamente estamos buscando financiación de eso. Bueno, e o proxecto, que aí... Bueno, o proxecto que se hace de todo. Sí. Bueno, eso xa máis complicado. Que hai algún tramo que a estabilidade do firme non é, entonces que para establecer cotas e demais que teñen bastantes problemas para saber como vai ser o trazado desa vía, porque se vai. Da escola, como está? Hai un mes falamos O da escola, por parte de servicios sociales, está en marcha, creo que vai por un sentido, e por outro lado, hai outro procedimento que non me gustaría realizar porque é prácticamente non por forza, por si por decretos, e bueno, xa sabemos. Sí, intentamos levarlo por un sentido de tranquilidade a relax. Porque a fuerza sí, es decir, tenemos un sistema que trabajamos en varios días con varias personas, que se le está afectando para esa fuerza después, no es más. Pero tiene problema. Pero yo intento levarlo siempre con tranquilidad, armonía, para que no haya después malos en la zona, que haya malos disturbios, porque es un poco permanente. Pero no dio resultado. A pregunta segunda, o señor Carlos Bernardo de Lado Valles Descalzo contestou ao pregunta do municipio do Bloque Nacionalista Galego, ya que se interesaba por arranxo da vía que é unha parroquia de Figueiros con Estelo ao seu paso pola Fraga Vella, que o proxecto estaba redactado que os informes sectoriales aprobados, porque as obras de procedimento tiñan que estar rematadas antes do 32 de outubro, un mes despois da data indicada, as obras ainda non empezaron a pista e cada vez está aquel estado. Como van a continuar as obras? Efectivamente, as obras efectivamente que está estado, denos ampliación, debido por os problemas que hai, iba a empezar a obra que ela vai facer Viales Teixeira, Luís, vai a facer, iba a facela, están sacando madeira na zona de Figueiras. O Argonte, me dixo. Sí, a Carnamonte, efectivamente, sacou nas de traballo, Villapol. Más que de Villapol. Non acabaron todo, falta de recoller ali un pouco, ten que pasar ainda unha parte, para que estaba sentado. Por outro lado, ahora, o Testelo, quero sacar tamén, e dixemos que, bueno, que sentindo moito, toca unha parte mínima, pero toca. Luís Teixeira dixo que iba a ver se chegaba a un acordo con eles, se non se chega, el vai arreglar todo, empezará, se o tempo permite, lunes, martes, miércoles, se o tempo permite. E claro, que vai pasar cando saquen Estelo? Cada vez se chega a un acordo con ele, deixar aquele trozo, ou el trozo despois, a ver, pero bueno. Bueno, claro, por lo tanto parece ser que vai sacar moita madeira, que podemos sacar anos depois, bueno, eso xa é unha cosa máis, pero bueno, aí está. Vale, terceiro, pregunta, a Consellería de Vivienda e Planificación de Estructura notificou en agosto deste ano as obras de mellora da actividade da lucha da Rosa de Vento. Ata agora, no trito que se vai facer a actuación, só se fixeron as cartas arqueolóxicas, pero a obra de ampliación sigue sin dar con ela. Salvo concellos apareceron rastros arqueolóxicos nas cartas realizadas, non hai nada, absolutamente nada, a documentación e todo, tanto pola empresa que contratou a adjudicataria da obra e por outro lado por o municipal. Non hai absolutamente nada. As obras están empezadas. Son empezadas, incluso como todos os días, incluso pelo ver hoxe pola mañana. Claro, cando veo que non sei, un boi incluye, pero... No, as obras están empezadas, xa teñen bastante de feito, e moitos, e tamén está bastante... Pero o plazo de execución? O plazo de execución, o plazo de execución é bianual, 2025-2026. Si os están claro, pero unha especie de fecha que ten que estar feito, porque ten que estar pago, realizado absolutamente non acordo, pero é bianual. Este ano 2025 hai que gastar un tanto por cento,
desa parte do Concello donde tesorería a Secretaría aplicar unha parte proporcional que temos que pagar nós, e a outra parte que pagar esa que eso xa é partido fundamental que nos acabamos de realizado na contabilidade e na tesorería pública. Mas ellos a foto de Bachabel te colóseme unha da orden de tal. Pero bueno, A pregunta cuarta era o BNG en xaneiro de 2020 presentouse unha moción na que se pediu o inicio dos trámites para retirar a sanidade de obra parcial concedida en 1949 a Franco. Esta moción non fora incluída no orden do día do pleno e razóns que debo aclararse no seu momento foro que se dudidaba da veracidade das afirmacións expresadas na moción e no caso de afirmarse que o galardón fora efectivamente concedido o Goberno presentaría unha proposta do acordo pleno para retirar a medalla ao dictador. Confirmou o equipo de Goberno feitos apuntado na moción do DNG a poder iniciar os trámites de retirada da medalla da cidade e a anular o título de concelleiro honorífico da Corporación Municipal de Mondoñedo, así como a primeira presidencia da Orden de Formación e a todos os espacios que estuveron buscando aquí no Concello non votará absolutamente. Entonces, as actas de pleito que teño, non os vi. Os que estuveron buscando, usted presenta, dice por qué. Eu vou, mira, facendo como vean. Isto é cuestión de vontade política. Eu non teño, somos dous, non temos capacidade de facelo, pero vou pedir un informe de intervención para que colabore todo isto. Hai datas, hai un reglamento de obras que se modificou varias veces e nunca se revocou todo esas distincións. Entonces, pero como di que vai por escrito. Porque si non vale. Se non vou presentar outra moción, e vai quedar otra vez no libro, se non vale. A pregunta é esta. Cal é o estado de conservación do Valor de Vilar porque está sen actividade? Valor de Vilar, salvo unha casa que xa pisamos ao Rosario e a Francia onde está a cadera, está perfectamente. E porque está sen actividade, as persoas que tiñen, xa o deixaron. Xa hai outra empresa preparada para que se carga a visitación para coller. A todo isto, a empresa que o deixou, con todos os respectos, faltábamos unha chave, tomamos concretando que era un chamo o primer local. E segundo, por motivo que fora, moitas cousas moveron no edificio, moveron literas, moveron focos, bueno, etcétera, etcétera. Estamos con eles, a ver como pensamos. O gromo primeiro é o calexón, que parte da nova palabra con que por donde vai a ruta da agua, pero que sigue de frente, sin xirar a izquierda de forma paralela a Rúa San Roque, está en moi mal estado de conservación e moi pendente de cando chove arrastra o material ás casas adxacentes ao calexón. Que o Concello revalito o camiño indicando que señalice que agora non ten saída moitos turistas que suben por aí teñen que dar a volta. A ver, explícame, porque creo que non está ben relatado. No, pero creo que ninguén fixo, se metes por o ruto da agua, podes a izquierda. Pero que a izquierda sigue subir hacia Marín. Eso é sería San Cayetano, non sabe. Sí, bueno, no, a la derecha sube San Cayetano. A la derecha, a que donde está a Forneira. Esa que sube San Cayetano. E a outra é a que sube a ruta da agua. E pois hai unha frente que vai por detrás, que logo... Vai ali a curva. No, eso é tú entras e tens unha derecha e outra izquierda. Sí, bueno, a esquerda, sí, bueno. A izquierda que se va a ruta da agua. Vale. E tú sigues todas esas rutas para allá. Pero a outra, non digo a ruta da agua, a outra. Pero a terceira San Forneira, dices. Por detrás. Por detrás. Por lado. Sí, ese que sube por derecha. Por derecha pode ser. Sí, son los dedos, pero ya no se cruzando no fragmento, tal. Nós subimos por ali esta semana. No, pues has visto. Pode haber 50 metros transitables e o resto está cerrado. Pues has visto el problema, vinieron desde arriba, incluso desde, por qué, ¿cómo se llama? Ai, na defensa... De feito, hai unha señal... Sí, pero no estaba pensando no de lado. Vale, hai unha señal particular que son sin salida, porque moita xente sube por aí, e que eu tampouco veía moi boa imaxe. Ya entrar por arriba para abaixo, incluso encontraron un trozo de muro, no solo limpióse, ese muro que era la casa o terreno da finca, o da Está a 150 metros da fronteira, pode ser. Sí, sí, eu trabalho estudando a limpia. Entón, na ruta da agua, ali hai unha finca que fai esquina logo, para todas Sí. que caen así no taquero e que... Pero eso está iso que estuve limpiando a pasar unha señora que me cubrió que era de Burela, que fora que...
Vamos a dejarlo así. Sí. Pois, Vamos a dejar. Sí, sí, vamos a dejarlo. xa o sei. Y le vamos a hacer. Ah, xa sabes. Pues si sabes o que pasou, Pero, a ver, si sabes o que pasou, menos de niño bonito, ya. O robo, despois cando reconoceu pola voz o alguén dixo que é, perdón, pero non é cuestión de eso, non é cuestión de perdón que señor, é cuestión de que usted todo o que ten aquí, non pasou a los niños ferros, etc. Pero bueno, eso xa se arreglou. Que se mellora a iluminación da Plaza Jaime Cabose, poden os árboles a máis altura que están neste momento para que hagamos sentir o tratamiento dos micros na zona sanitaria. Agora, eso sí, pode soportar e podar un pouco máis abaixo, o que pasa é que eu tamén o reconozco, cando había máis folla, podíamos máis e baixaba máis. Hoxe non pasa por muito que ir ali precisamente a obra terceira, esa é bastante a máis, porque falta muchísima sobre volta. todo onde están Pero si hai os uns... eléctricos Sí, pero se vas hoxe, notase moito menos. Pero é por iso, por o peso da folla está, pero non obstante, os chamados os fillos que salen hacia abaixo, eso sí que... é de iluminación sobre melodía das abelucas que chega ali un pregón tanto nos puras e que non queda Eso sí, pero bueno, eu a esa obra, os dous respetos, fixeron así que la diseñou, que la programou, que sí que falta luz, sempre o digo, porque son o primeiro que o digo, además son outros afectados, non sei se a fixeron por estética, por diseño ou por lo que fora. Igual que as pedras aquelas, a mí non me entra na cabeza, bueno, fixeron no seu día, punto, igual que a obra da Fonterella fixeron a punto, acabouse, cada un pode debatila, que este razón, non ten razón, o que quede, está feita, non? E hai que asumirlo, que tiramos para diante, e eso igual, porque a mí que me digan que non me te rexillas, que a separación de pedras e a canalización de agua, pero vamos a ver, non vai crecer a herba, claro, que é tudo eso, pero bueno, diseño jarreto, diseño que se fora, é igual, o diseño máis moderno que fora, aprobouse, amén, temos que convivir con ele e resolverlo de forma posible, pero non boto culpa a nadie, está aprobado e tiramos para diante, é o que hai que facer, intentar solventar as cosas. Bueno, agora pasamos ao Partido Socialista. Esperanza González Martínez, Francisco Dominguez Faneo e Modesto Pérez García como conselleiro do Grupo Municipal do Partido Socialista PSOE de Mondoñedo comparecen que como yo procede. Presenten as siguientes preguntas para que sexa contestada na sesión. O supermercado Día regulamento desde fai moito tempo a mellor nos seus accesos. Xa carrán para a entrada ao mismo e a autoridade municipal cando ten previsto o goberno competir en español. Non sei quen lle dixo isto, eso é mentira. Non é a gran para a entrada de autoridade municipal. Bueno, ela firmou un convenio co Concello Non está firmado. para arreglar. Non está firmado. De cando quero usted o falamos logo. Personalmente. Vale? Bueno, non van a vir a arreglar nada, entonces. Se non é terreno non é noso. Non teñen previsto meter nin obra, nin nas aceras, nin nada. Outra cosa son aceras, pero se fai a acera saela, por diante, podemos facer aceras, terrán que pode facer, pero perturbamos o acceso. Eu creo que tal e como ten agora, o acceso cara a elos é moi mellor. Se que teña espacio libre. Non sei se me entende diáfano, porque podemos coches entrar e salir. Pois se nos tipos aceras, como se máis ou menos das aceras 60 centímetros, que igual que están as outras, o espacio do supermercado Día, por tanto, como un tanto por centro, e lógicamente ten que deixar un hueco de entrada de salida. Pois, tomamos un café e charlamos, como faremos en outras cosas. Se lhe parece ben. Vale? O tema legal é este. Que avance fixo o goberno municipal con respecto á problemática de maíz sobre petición que realizaron os veciños? Bueno, está ben. En que estado de circunscripcións Santoca ou Pretis están respondidas todas as relacións realizadas? Actualmente hai algún informe negativo sobre o proxecto de unha administración. De unha administración había un, pero recurriu, se mal recordo, e se está corregido. Algo que é por a zona da Avenida Puente. Sí, pero, de infraestructuras, efectivamente, pero se está corregido sen ningún tipo de problema. As alegacións ainda non están a tal, estáse porque hai que todas as cartas que confirma, todas as cartas que se formen enviadas e viñen de votas, ben por señalar mal dirección, ben por os nombres ou porque non se encontraron tal, eso hubo que volverlo a registrar, hai que volverlo de informe, e se mal non recordo, hai que volverlas a enviar. Efectivamente, hubo unha persona que efectivamente xa estuvo hablando e hai que volverlas a enviar. Para el momento, está. Medio procedimiento administrativo, 2 intentos de notificación y si siguen desconocidos, publicación en el boletín oficial del Estado. Que plazo vai a haber para Desde que para aprobar. Sí, para que previsión habería? Así dice como. Sí, esa pregunta.
en todo ano, claro, enviar cartas. Cuarto, que o asesoramento e colaboración está facendo o Concello de Moneda dos veciños afectados pola instalación dos parques eólicos Baró e Vilopemar. Vale, de que a miña compañera despois contestada obviamente, porque estuvo ali presente nese tema. Eu personalmente non tiñan planos, enviei esos planos a personal de Pueblo Santa María Mayor, que foi gran tal, puse má disposición a facer unha reunión con eles cando todos detallamos realmente que non está aprobado ni muchísimo menos. Tuve, exactamente, efectivamente, é unha organización moi larga, e, bueno, eu non sou un técnico, por eso, preguntei a un compañero algo que me poda asesorar, de feito, cando quero, vamos, explícoche, e si, tiño que ir absolutamente tamén iso. O que me comentan é que dicen que as líneas de alta tensión van por arriba, que as infraestructuras van en terra. A ver, Bueno, eles están preocupados porque Sí, non ten un totalmente. problema e eles Sí, están moi preocupados. Totalmente de acordo, más afecta a esa zona e a outra e a zona. outra zona, a ver, Vila Flores ou Vila... Vila Malafronce. Ven por Sacónigas e o Baró ven de Lorenzana, pasa por... Vale. Unións agrarias fixeron dúas xuntanzas coa poboación, unha no Pazo e outra en Santa María Mayor, para explicar como era o parque o Baró sobre todo, vale? Eu a do centro comarcal non fun, pero sí que fun a de Santa María Mayor, obviamente fun como un vecino máis, porque sí que é certo que eu, a miña, o meu coñecemento de os parques eólicos redúcese a unha lei bastante anticuada que non quero volver a ter que executar, que foi a que, bueno, o parque eólico de Sasónigas, que, bueno, e a pouco máis, non? Entonces, pois sí que me interesaba saber un pouco como iba o trazado, porque cando os parques eólicos entran en exposición pública, descargar o que son os ficheros a veces é bastante complicado e ainda que os descargues, pois non hai moitos... Que se queres o envío, por supuesto. Non hai maneira, nin as veces coñecendo moi a zona, nin maneira, porque eu venía en Santa María Mayor, que ainda conocendo a zona, ás veces é complicado centrarse nun plano por onde vai. Sí que é certo que van líneas de alta e van líneas de... Por un lado, van líneas de baixa, por lo de esas dónigas, van líneas de baixa tensión, e o Baró sí que ten previsto meter líneas de alta tensión. É un proxecto que está a exposición pública, que ainda, bueno, é un plan estatal, os dous son planes estatales, me parece, e ainda están, como se dice, en fase de Exposición. As alegacións acaban a mediados de centro, sí. As alegacións que se poden facer agora realmente son de impacto ambiental e paisaxístico, non? O sea, se hai algún tipo de elemento que haxa que resguardar ou eu, a verdade que consultei con Abel por si había algún elemento patrimonial naquela zona e dice que por aí que non podemos ir porque non existe elementos patrimoniales catalogados na zona. Tamén é certo que ben decía o señor de Unións Agrarias que a Vega está encima dos parques, dos dous parques, co cal eles sí que, bueno, ao final controlan bastante máis do que é o impacto que podemos controlar. Pero, bueno, consultado a pleno municipal, ali É importante revisar o tema das aulas. Sí, eso sí que é interesante, sobre todo porque se prevén trazados novos, obviamente, para a construcción dos parques. Hai unha línea de alta que vai soterrada, que pasa por Campo Doso, si non recordo mal, o sea, hai unha línea que vai soterrada que pasa polo Campo Doso e que creo que levanta por cerca da canteira de Silva, me parece. E despois hai unha zona afectada ali e despois pasa a Río Torto todo en... Non,
e o Río Tonto vai por alto. Pois Pois eles decían que o Río Tonto vai por... Sí, despois do campo do vai soterrada. Claro, ese cacho vai soterrado todo, hasta a cantera de Sidro. Eu creo que na cantera de Sidro hai unha parte soterrada e outra parte que, bueno, cantera de Sidro fala da cantera de Sidro, pero non afecta directamente á cantera, bueno, sino aos prados colindantes, que, bueno, aí Sidro supóñeme que tamén terá algo que decir, porque meter unha línea de alta ao lado dunha cantera tampouco sei o impacto que pode ter iso. E despois sigue por o aire, pero xa é retorno. Tocar nos abondo e claro, pero o período de alegacións a toda esa fase ahora mismo, ainda, o sea, podemos alegar, sí, claro, podemos alegar, pero que nos van a decir si non temos impacto ambiental o impacto patrimonial, porque dicían os señores, eu, a verdad, e o vexo coherente. A primeira fase é para decir si hai impacto ou non, e despois as líneas, porque está claro que unha línea de alta haberá que mirar ben por onde vai esa línea de alta, pero esa segunda fase será na fase de cando se delimite xa o parque en sí, porque por ahora o parque está en estudio ambiental, é verdade, a primeira fase é estudio ambiental, está en estudio ambiental, entonces, desde que non pase esa fase, poden decirnos que vai, pois, por medio do campo doso, pero en realidade é o Estado que ten que decir si pode ou non pode ir. E iso é o que, obviamente, aquí o máximo que podemos é explicar un pouco os planos, pero tampouco temos ningún técnico que se sea capaz de, salvo a arquitecta municipal, de explicar exactamente por onde van os parques eólicos. O que está claro é que vai ser unha zona bastante afectada polos eólicos. Si é certo que, como vostede decía, sobre todo o Baró vende pois que hai unha serie de melloras e axudas en eléctricas e incluso axudas ao SAF e non sei que máis, que creo que comentaron ali, pero de casos vecinos, dos grandes vecinos, todo bla bla bla, pero dixen, bueno, que falamos por teléfono, todo moi bonito, pero bueno, primero miramos o que dicen os vecinos, se non visto bueno, pois xa será. Eso está recollido nunha lei autonómica, que os parques eólicos tienen que ter unha reversión na veciñal. Pero, bueno, que está aí. Non podemos falar de que é o que se nos ofrece exactamente, porque tampouco se personaron para decir iso, e aparte que habrá que falar primeiro de como van a ser desplazados, porque xa temos un aí que xa nos dá bastante dolor de cabeza como para que encima nos meta outro parque con outro trazado de carreteras e acabemos pues, como estamos. Non teño os veciños da Borda, porque... Bueno, contentos non estaban, pero eu tamén non podo imaginar, porque se por un lado ainda non damos solucionado o problema con o rento e nos veñen dous amenazando un por un lado, outro por outro, home... Pero que os veciños da Borda presentar alegacións... Sí, pero bueno... Sí, o prado, claro, claro, sí, sí. Eso. O problema é claro, que o que decían os veciños, está moi ben presentar alegacións, pero que presentamos? Sabemos onde vamos ruíños, pero nesta primeira fase as alegacións van por ese trazado, que non esteñan cerca das casas, eso sí, que por lo visto, o sea, por lo que se veía no trazado non, vai todo por prado e hai unha que parece que está un pouco cerca, pero bueno, tampouco non, con as distancias despois miraron ali e non estaba tan cerca como parecía no plano e iría por aí, por esa zona. Bueno, pasamos a siguiente pregunta de Guinda. O Concello de Unión ten unha proposta para ver a exposición de Manuel, Concello de Cultura. Hai unha exposición da Diputación, non? Tentaremos ponernos en contacto con a Diputación para ver se podemos ver a Manuel, se nos parece.
editou un catálogo da Diputación da obra con esta exposición que se fixo, a verdade que precioso. Entonces, si os parece bien, pues intentamos contactar con la delegación. Sí, e buscar un espacio para ver cal sería o mellor. Non sei, Bueno, podo dicir algo. Sí. Con respecto a eso, xa non é, estamos a montar unha asociación, entonces, máis ben, unha vez que esteña registrada a asociación, supoño que se terá que facer o contacto coa asociación, que vai a traballar a levar o movimento da obra. Perfecto. Outro día se anunciouse iso da asociación. Sí, o faremos. Vale. Sexto é, na actualidade, o Conselleiro de Servicios continúa de baixa laboral. Sabemos que nunca de baixa, que nos olvidamos todos de que se volver a incorporar no traballo. Constatamos que seguir siempre dentro de su institución privada, pode ser nada, pode ser nada. Pero si, antes, cando estaba de baixa, usaba o coche. Vale. De qualquer maneira, estando de baixo, não estando de baixo, os voluntários podem fazer o seu trabalho. Como voluntário. Estando de baixo ou não estando de baixo. Porque há muito mais gente que não trabalha no Conselho, que está usando o coche todo indivíduo. Não remate, que usava o coche do indivíduo, não tem os colaboradores, é mais que os voluntários. Agora, isso. Não é admirável que não qualquer de baixa, como voluntário, pode oferecer em qualquer grado da vida. Se tiveres un accidente no coche, que vai salir. Eu a baixa que tenho não é para conduzir. Se tenho um acidente no coche, será o mesmo. O seguro está contente, a votação está com o peito está no seguro, a votação está no seguro, nada tem que ver. Pode estar de baixa, porque isto não é. Está de baixa porque não caixa tudo para nada tem que ver, porque senão não poderia conduzir no meu particular, não poderia ir ao ambulatório, nem poderia ir à farmácia. Nos pasamos ao seguinte, que é o presente, o seguinte robo. É público notorio que desde fai moito tempo a estación de autobuses está se convertendo nun foco de insalubridade e abandono. Por iso consultamos ao goberno a intentar mellorar este espacio con a colocación de cámaras de seguridade, o peche de portas ou calquera iniciativa que estivera en Sí, porque vai, sí. Sí, bueno, hai un proxecto xa feito e efectivamente eu de cerro de portas, como comentamos aquí varias veces, o meu problema de portas Unha é que solución tan clara, porque sí. Non, pero sen de outro día vas a meter o botellas. Pero o problema de cerrar portas si podes cerrar. O problema é que chegas tú a outra persona a 7 da mañá ou 6 da mañá con un autobús e que teña choido de un ruido por isso. De todas formas, sí que hai unha opción hai unha proposta de xestión de que está aí na Cañares. Sí. Sí, hai unha persoa interesada na estación de autobuses, Na na explotación do bar. Entonces, bueno, está ainda, non sabemos moi, o sea, él fixo a proposta e, bueno, os resultados son os servicios jurídicos e os servicios técnicos, pues hai que ver un pouco como quere levarlo a cabo e de todas maneiras, pois hai que darlle unha volta a esa estación porque o vandalismo agora das 8 unha cousa e mañá volve a estar igual ou peor. Entonces, bueno, para o arquitecta municipal tamén falaba de colocar algún tipo de reixado para que dificultara que romperan os cristais e que entraran dentro, ¿no? Independientemente de que se abre ou se peche a porta, pues que non tuviera acceso. Pues ahora mismo está entrando por unha ventana que está rota e que se recoge cristais, se volve a romper e, claro, como cristal, ao final é cristal, pois falábase co arquitecto de meter algún tipo de reixado para que non dificultara o acceso á estación por lo menos por as ventanas. A retirada de varios en todos os puntos da localidade que non hai ninguna utilidade, así como as máis existentes no campo dos paseños para a celebración da Feira da Salud que rematou o Feira. Efectivamente, estamos facendo outros traballos, estaban traballando. Xa estaba preparado e programado para retirarse. Os veciños de Barrio de Salazo solicitan a intervención do Concello para limpieza e mellora do río. Actualmente, a Convención de Legislación representa a Repetición de Proteción de Alimentacións por considerar
ausente a publicar o parte de mantenimiento e reparo. Limpeza para a pena. Sí, De feito, hoxe pola mañá, non sei se era por isto por outras circunstancias, falei con unha vecina, de Iván Vitor, por a final de unha. Ali o problema non é a vegetación en sí, o problema é, como na gran maioría dos ríos, a sedimentación. Efectivamente. Efectivamente. Entón, bueno, con unhas certas discrepancias que teñen ali entre vecinos, porque non é por aí, pues, eso. Ese é o que non miro. Chamei, non obstante, en presencia dela, ao novo guardarríos, o que vai levar a zona de agua que le dicen esta. Vale. Non simplemente para que, cando veña por aquí, que quero ter unha conversación con él e ir ao centro e que me explique maneiras de solucionar problemas. Non que me diga que como va a facer, porque sei que non va a facer. Ben, por exemplo, desde aquí xa mandamos a retirar a queda de señalización ali na ponte de San Lázaro, porque non podemos tocar entre non digan que sí, etcétera, etcétera. Bueno, pues, en ese caso concreto, expliquei yo que había, e dixo, bueno, pues vamos a ver, porque non conoce físicamente o terreno, dixo, vamos a ver, porque antes, como rego, sí que había, porque a auga aprovechaba con os tubos que enviaban a país, pero que ahora non. Como tal, non desaparece, como desaparecer o rego. Claro, entonces, a auga de letra desaparece, bueno, cando vienes por aquí, aparte de ver, dixen 3 puntos lo verdadeiro, que se me veo así a cabeza, e, bueno, e se hai máis, ou se se ve algo máis, que os apunte, porque, por exemplo, hai un claro de Novaos, ali na Ferrería, de Santa María Mayor, que é un punto claro, que dá má solución, é dicir, eu venho comigo, que é máis técnico que a mí, de buscar solucións, e vosotros dá, e dixo, bueno, que eles, a súa jefa, dixo que buscáramos en cada zona, en Moñero, en Zarata, que son 4 puntos que dixeron para que eles ejecuten. Se non vamos a dicir, se sabe que non vamos a dicir, non? Por exemplo, igual que ese de Ferrería, a ponte de San Lázaro, bueno, a ponte do Arco, que ainda que está solucionado, o que o Pilar non está solucionado, porque a baixada da auga, ben, con toda a carretera, está se elevando ou vai ir á carretera que colle contra a casa do Urbano de Pilar da Tasca. E a va a ser de pillar a carretera. A ver que solucións técnicas nos poden dar. Ou ver que nos deixe poñer, como se fai en moitos puntos, pedras ou algo así, para que algo así, pues non é que pegue a pedra, non vai pegar xa no fondo, porque vai entrar por vai mirar por abaixo. Está claro, bueno, dixo que cando viñera por aquí, que me había de avisar con tempo, para poder, se sabedes, bueno, agradezo se sabedes de algún punto ou algo así, que teñades, o que alguén nos comunique, que avisedes para levarlo a ese punto. Porque eu creo que é fundamental. Entonces, o último é que se mellora esa excepción da Rúa Rocha de Viles, a que non está indicada en los sitios, gracias por eso, pero aquí, decir, nos, concretamente en Cariño, que levan 2 vallas que están aí paradas, Sí. se non sei se a diche, Eu fui ayer, eu subí hasta arriba. donde estaba antiguamente a frutería, donde estaba a frutería do Estubero Ovado, ali hai 2 vallas con dirección prohibida, outras 2 polo lado do día que me mandaron levar de obra, que non o temos que levar nosotros. Sí, pues estamos. Eu ayer fui iluminada. Sí, no, as vallas están aí. No, as vallas están aí e non as poñen. Pero é que non é responsabilidade do Concello. Xa lle fixemos moito con levar esas vallas para estar de alguna maneira. Porque quen ten que cortar, e dixen el ben claro, sodes vos, a responsabilidade de vos. Pero que poñan calle, porque tú chegas ali no medio e non sabes que a calle está cortada. Claro. Eu sei porque sei que hai obra. Pero é que non, levamos as 2 vallas. Normal. Con dirección prohibida é que pon calle por lado. O que pasa é que non me puxeron. E reivindicamos xa 3 veces. Pois non, aquí lle dixemos, tanto por os 2 lados, tanto por a zona do día, como a zona deste lado. Que ademais, a de moita xente, porque eu sei que moita xente sabe de aquí de comprar o día ou vender o día para aquí, corrieron cando chegas ali, e se algún pasa va rozando que a terra cae ali, pois xa tira, a parte de que pode levar un zapañazo. Manchar os pés e os zapatos é de menos. Pero é un que pasa, Ángeles, vimos os que da canalización, están baixando andamos e sendo dentro do seu lado. Pero eso xa, non, espera. No, que non pasa yo. No, este es el mío. Vale. Ahora pelear. Vale. Bueno, non sei se hai alguna cosa máis tratar ou querer alguna cosilla máis. Nada, andamos a sesión. Muchas gracias a todos.